Bueno, boas tardes a todos e a todos. Vamos comezar esta sesión extraordinaria que nos trae aquí. O primeiro punto do orden do día, a aprobación se procede do dictamen da aprobación inicial do orzamento do Concello da Baña para o exercicio 2024. Ben, teremos aquí unha proposta de orzamentos, son uns orzamentos austeros, feitos para un ano dedicado a pagar pois esas débedas que se ixaron o anterior goberno de máis de 1.600.000 euros, uns orzamentos onde se recolle a posible subida salarial do personal do Concello, non dos políticos, uns orzamentos reais en canto aos ingresos que ascenden a un total de 3.900.000 euros. Como ben dixen, uns orzamentos austeros, pero que van manter as axudas destinadas a distintas asociacións como é a ANFA do CPI da Baña, a AMPA do Crac de Lañas, distintas asociacións deportivas, Fundación de Discapacitados. Permitiránnos facer este ano que ven a Festa dos Maiores, concurso do Entroido e con a dotación para a Festa da Filloa de 12.000 euros. En canto ás obras, hai unha consignación de 300.000 euros para executar a obra da carretera de Vilar da Torre a Paramos e o resto pois dependerá do que se nos asigne, do que se aprobe no post respectivo. En canto ao documento, voulle dar a palabra ao secretario para que, é un documento técnico que explica un poquito máis por partidas este documento, por si alguén ten algo a dicir. Ben, pois na mesma liña do feito na Comisión Informativa, de Fiscal de Contas, comentarvos que este presuposto, este orzamento, como dixo o alcalde, está valorado un total de 3.900.000 euros, que a forma de redactalo foi inicialmente calcular uns ingresos bastante realistas e posteriormente a esa cifra de ingresos ajustar os gastos. Vemos como, por exemplo, se reducen algunhas partidas, outras manténse iguais, outras aumentan. Sí que é verdad que se modifica o capítulo 1 de gastos de personal derivado das posibles aumentos de salarios. Créanse unhas partidas para o Plan Municipal de Obras en os capítulos de inversións para poder facer fronte a obras que poidan vir subvencionadas non ao 100% e ademais de aquelas obras que o Concello teña que financiar de xeito autónomo, fondos propios. Créase unha vinculación distinta para os gastos de cultura nas 33212, 3342 e 3372 para que esas partidas estén vinculadas a sí mesmas. Respecto do orzamento do ano pasado, a parte desa cambio nas vinculacións e das cifras e do derivado do que acabo de comentar, tamén hai que facer notar que se modifica brevemente tamén as partidas de subvencións nominativas, onde se crea unha partida para a Filla da Pedra e se manteñen as subvencións nominativas dos clubs deportivos, asociacións, etc. do ano pasado. E, por a miña parte, pois nada máis. Ben, se queredes comentar algo das partes. Cando se traen un punto como é o orzamento dun exercicio, sempre é un documento moi importante, porque é o que nos vai regir durante o exercicio que nos corresponde, neste caso vai para o ano 2024. A ver, nós examinamos, dixemos outro día na Comisión Informativa, que é un dos documentos importantísimos que hai dentro do que é un exercicio enteiro. Neste caso, pois, o exercicio 2024. Este documento que traedes é un documento técnico, un documento que está casi de copia e pega do 2023, incorporando e aminorando unhas partidas dun lado, outras de outro. O que sí que nós notamos é que falta aí un desgloso de que son o capítulo de inversións. Hai, por exemplo, onde metedes aí, cando foi o tema da tría de auga, que foi de Emes hacia Soane, pois que foi a ampliación ou foi un aumento de 23.000 euros, pero que era, por exemplo,
cosa, a parte que nos corresponde, que debemos acabar e debemos facer un exercicio cando empezan as obras, acabar polos motivos que foron, que hubo problemas, sí, hubo aumentos, pois hai que tratalos e miralos para contemplamos como é a de Cores ao Lameiro. Depois falta tamén o desglose, é dicir, aquí ven repetindo outra vez os 6.000 euros da compra da finca que hai en San Salvador, detrás da capilla, para o saneamento de Liñares en San Salvador, o dos 50.000 que é da carretera de Lañas. Por falta de desglose de outras inversións. É dicir, faltan moitas cousas, me parece a mí que é moi light, non me parece que había que ter moito máis completado. É certo que tamén cando se fai o orzamento ao principio queda despois que facer moitas modificacións durante o ano. Nós vamos a externos, este grupo vai a externos, queremos ser constructivos, queremos facilitar, queremos ver cal é o desarrollo durante todo o ano, aprobando tamén o capítulo de inversións a posteriori. Ahora, o que sí que este grupo non está cantinero 2.600. Oye, 1.600 sácalle os 395 que están cobrados, que estaba dunha subvención do IDAE, que iso non conta. E se lle queres sacar máis, sácalle todo aquilo que se ingresou, pues, Antonio. É dicir, vamos te poñer aquí na frente, ao mellor, con 1.600.000 estás, con eso non choramos e arreglamos nada. O que temos que dar é poñer todo a parte que corresponde, facelo constar nos orzamentos, porque durante o ano vai haber moitas solicitudes de subvencións e de axudas. E ao mesmo tempo vai haber tamén o capítulo de ingresos, a través do POST, do plan de obras e servicios, de outros plans, plan marcos, etc. É dicir, que nunca vai ir ao 100%, algúns poden ir ao 100%. Por lo tanto, vamos a ser consecuentes, nós queremos ser constructivos, queremos darlle a abstención, porque nos parece que é bastante coso a presentación ahora mesmo, pero durante o exercicio, como vai haber modificacións, por lo tanto, esperemos que sea para beneficio e interés xeral, de todos os veciños e veciñas deste concello. Por lo tanto, desde aquí, contada que a nosa postura vai ser a abstención neste apartado de orzamentos para 2024. Ben, bueno, sí, eu só comentar, bueno, o BNG vai a votar a favor. Sí que é verdad que son uns investimentos, bueno, uns orzamentos que a larga, como ben dís, vai haber que sufrir modificacións polo transcurrir que vai a telo o ano, porque efectivamente non sabemos que nos vai a entrar, pero tamén temos que ter claro que hai unha débeda significativa e hai facturas en riba da mesa que sí que urxe pagar e que temos que pagar, é dicir, hai unha serie de servicios que por nada poden deixar de pagarse, porque por nada son vitais e son esenciais, non? Como pode ser, por exemplo, o servicio de axuda no fogar e a luz e outra serie de servicios que son básicos e necesarios. Entón, sí que eu creo que son uns orzamentos que son moi parecidos aos do ano anterior, que son contidos, porque eu creo que a inversión veremos a ver que podemos invertir. Creo que temos que pensar neste momento en sanear na medida posible a situación do Concello, e eu creo que temos que, a xente ten que ser consciente de que nos temos que apretar no 2024 o cinturón, e creo que é algo que é unha mensaxe que temos que transmitir, porque hai facturas sin pagar a pequenos proveedores que urxe pagarlos porque dependen desos ingresos, e eu creo que iso é clave fundamental, e creo que debemos ir nesa liña. Estou de acordo contigo que despois non hai retencións de créditos nin máis, pero creo que tamén teremos que ir vendo en función do diñeiro que entra e das subvencións, que estou totalmente de acordo que hai que solicitalas e ir a por elas, porque é como imos poder tirar en moitos ámbitos. Ben, solamente comentar que estamos falando de uns ingresos de 3.900.000 para o ano que ven, que debemos máis dun millón deste ano. Entonces, nunha vez que se aproben estes orzamentos, pois, probablemente no seguinte pleno, que será en xaneiro, automáticamente dos 3.900.000 sai un millón de euros, máis dun millón de euros, que vai estar consumido no momento en que se aproben os orzamentos, que van ser dedicados a pagar a deuda do ano anterior. Bueno, habrá xente que pense, para un concello 1 millón de euros non é nada, para un concello onde o orzamento son 3.900.000, 1 millón, pois é un tercio prácticamente do que ten o ayuntamiento para financiarse. En canto a subvencións, como ben decía a compañera Mónica, é certo que vamos a tratar de conseguir todas as posibles. Tamén somos conscientes de que todas aquelas que non sean o 100% probablemente non podamos optar a elas, e bueno, vai ser un ano complicado, vai ser un ano con modificacións presupuestarias, evidentemente, según as novos ingresos e posibilidade de facer novos gastos. Ben, dito isto, se vos parece, procedemos a facer a votación. Votos a favor.
Votos en contra? Abstencións? Ben, pasamos entón ao seguinte orden do día. Ben, a aprobación se procede ao dictamen de aprobación inicial da relación de postos de traballo do Concello da Baña para o exercicio 2023. Ben, teremos aquí para aprobar o dictamen da RPT, unha RPT que nos permitirá organizar o sistema de traballo do Concello, unha RPT que reorganiza e corrixe funcións dos traballadores municipais e que vai permitir un mellor funcionamento do Concello. Esta organización de funcións leva paralela consigo pois unha valoración dos distintos postos de traballo cuantificada nunha subida salarial total de máis de 180.000 euros, de maneira que os postos con un maior salario apenas teñen subida e outros postos con un salario inferior pois salen realmente beneficiados. Uns exemplos pois para ter en riba da mesa, pois pode ser o posto de técnico de xestión con funcións de tesorería que subiría 10 euros ao ano, algo menos de 70 céntimos ao mes, é unha subida pois prácticamente non se considera. O secretario interventor con unha subida de 335 euros ao ano, que ven sendo algo menos de 20 euros ao mes. E despois hai subidas de outros postos, como pode ser o personal do SAF, cunha subida de 2.000 euros anuales, que falamos de 140 euros ao mes, postos como o personal da brigada cunha subida de 1.000 e pico euros, que serán uns 70 e pico euros ao mes, auxiliares administrativos cunha subida de 1.255 euros ao mes, que serían uns 85 mensuales, subalterno notificador con a subida de prácticamente 2.000 euros, uns 137 euros. Bueno, unhas subidas que se poden considerar, penso que beneficiosas para os traballadores. Nesta mesma RPT, créanse novos postos de traballo, como é o de informático, a jornada partida, e como é o técnico de urbanismo e medio ambiente, tamén a jornada partida. E incorpórase a xornada completa a outros postos como o de técnico de cultura e varios dos traballadores do servicio de axuda a domicilio do SAT. Bueno, o documento técnico voulle pasar, igual que antes, a palabra ao secretario interventor para que especifique un poquinho máis, digamos, que o organigrama e as funcións. Ben, pois isto, tamén como se dixo na comisión informativa, inicialmente é un documento que, como sabedes ben, de fai moitos anos atrás, que se intentou aprobar en varias ocasións sin poder facelo. Este ano, despois das eleccións, fixos un contrato de servicio para a redacción deste documento, así como tamén para a redacción do convenio marco regulador e plan de igualdad. A empresa redactou este documento en colaboración co Concello e someteuse á negociación por parte da representación sindical. Tamén se falou coas traballadoras e coas traballadoras do Concello e chegouse a un punto, non sei se de acordo, pero bueno, en que está 100% a favor, evidentemente, pero parece que é un documento relativamente consensuado. Independientemente de todo isto, que é o procedimento, despois no contido, o documento consta de dúas partes. Unha é a valoración de postos, onde con criterios o máis obxectivos posibles valóranse as retribucións de cada posto de traballo, diferenciando o propio salario base, despois o complemento de destino e o complemento específico. E despois está o documento de organización de funcións, onde se establecen as funcións de cada posto. Todo, como digo, foi sometido a negociación e leva a pleno para a súa aprobación inicial, aplicación e posteriormente a aprobación definitiva. Ben, si queredes comentar algo. Por suposto que queremos comentar, temos moito que comentar. Vou empezar un pouquiño porque este grupo que representa o Grupo Municipal Popular
é o grupo maioritario deste Concello. En este punto concreto da RBT non hubo ni unha chamada, ni unha citación, ni unha aclaración, ni nada. Solamente hubo unha convocatoria para unha comisión ás 8 da mañá e punto. Como comprenderás, cando se fala de diálogo, cando se fala de transparencia, cando se fala de todo iso que queremos en boas palabras, algo falla. Eu creo que debemos ter moito que dicir este grupo, conocedor un pouco do que é o ambiente do traballador a traballadora deste Concello. Pero máis que sorpresa é a prisa. Parece que isto é que se acaba o ano e que temos que sí ou sí e sí. Eu pediría un pouco de reflexión. Eu vou ser dunha maneira respetuosa, sin enfadarme, pero sí, poñerme serio no sentido de que eu primeiro que vou facer é solicito con todo o cariño e con todo o respeto a todos os compañeros do grupo de coalición deste goberno da Baña deixar e retirar este punto para madurar, facelo consensuadamente. Cando nin as organizacións sindicais nin os traballadores están de acordo, nós fai 2 anos ou 2 anos e medio antes da moción de censura anterior o manifestei aquí nun pleno cando os sindicatos e os traballadores estén de acordo no 90 e pico % avanzado, somos os primeiros que decimos aprobado, non temos nada que obxectar, pero é todo o contrario. As organizacións sindicales non están de acordo, fixeron algunhas suxerencias que foron recollidas, pero outras non. Isto onde hubo unha sentencia a través deste do tema da Liga Europea e dicía abuso de poder dominante, totalmente. Estes días fixen unha consulta, despois de que hecho o documento, fixen unha consulta, e fixen a técnico da Diputación. E me dixeron que era unha RPT injusta e desproporcionada. Estas 2 definicións, injusta e desproporcionada. Por tanto, non pode ser que haxa privilegios para unhas cuantas persoas e outros están a rastro no chan. Por tanto, José Antonio, de verdad, solicito, pídoche a ti que levantes, que deixes encima da mesa este punto de RPT, madurámonos, ofrecémonos para consensuar, apurar na medida do posible que estén todos de acordo, porque o ambiente do traballador a traballadora ahora mismo, ti que estás aí, non sei se o notas. En 25 anos que eu estuve non notei nada disso, pero ti notalo agora que hai algo falla. Non o notas. Se a xente está aquí será por algo. Non é porque mandámonos, Iso tengo a completa seguridade. Ahora, nós estamos en que estas cosas hai que maduralas. Hai que levarlas no seu tempo. Nós fixemos o ano pasado a OPE e falamos consecuentemente con todos os traballadores, con todos os sindicatos que estiveron de acordo, ofrecémonos para dar clase de gallego para que tuvera todo nas mesmas condicións legais. A pesar dos obstáculos que se puxeron aquí para sacar a OPE foi sacada. Que ao día de hoxe ainda non tomaron posesión. Cando está xa firmado o decreto, está publicado todo. Por tanto, non seamos, é dicir, cómplices de que queremos apurar porque se acaba o ano 2023. Vendrá o 24, pero as cousas hai que facelas, non por moito apurar a maneira máis temprano. Por tanto, desde aquí, pido que se retire este punto, ofrecémonos para consensuar, para dialogar e para levarlo adiante na medida do posible, donde un 90 e pico % estén de acordo, e non que haxa depois caras largas no traballo, porque aquí todos somos consecuentes, é dicir, os traballadores teñen os seus dereitos, teñen os seus deberes, teñen o pan da súa vida. Por tanto, por que queremos xogar así? Por que queremos xogar así? É a miña pregunta. Rápido, porque non houve unha chamada, conforme chamaches hoxe para ese punto que podíamos levar hoxe, porque non tivemos unha chamada para falar 5 minutos, 10 minutos deste tema. Eu creo que este grupo, que é o maioritario, que foi máis votado neste Concello, creo que debe ter moito que dicir e ten moito que dicir. Por tanto, desde aquí, reitero, solicito que retires, porque se non nos retiras, a nosa postura vai ser negativa. Non aprobaremos este RPT. Ben, si queres comentar algo? Sí, eu vou comentar algo. Bueno, se me permitides, recollín as ideas e escribinas porque hoxe estou así un pouco e, vou proceder á lectura, vale? Bueno, a RPT é unha relación dos postos de traballo, como todos sabemos, é un documento no que figura a estrutura organizativa e os postos de traballo que existen ou se desexa que existan, neste caso no Concello da Baña. Considero que debe haber de RPT, defendina sempre. De feito, cando fun concelleira na anterior legislatura e no período no que formei parte do equipo de goberno, puxose en marcha de novo o proceso para xerar dito documento. Anos antes, baixo o mandato do Partido Popular, sendo
alcalde Andrés, co apoio da Deputación, xa se intentara levar adiante. Como digo, o proceso comezou e retomou despois, incluso, cando a moción entrou a coalición, pois seguiuse adiante. Isto evidencia que calquera dos grupos políticos que estamos aquí hoxe consideramos que é importante contar con RPT, porque todos e todas pretendemos dar unha estrutura que favoreza o ótimo aproveitamento dos recursos humanos cos que contamos para que os nosos e as nosas veciñas reciban o maior servizo e atención posibles. Búscase a eficacia, a eficiencia e a efectividade. Dito isto, a proposta que hoxe se presenta no pleno, para min e para o meu grupo que represento, o BNG, non cumple este objetivo de optimización de recursos. Sustento dita afirmación, entre outros aspectos, nos seguintes. A RPT é un documento vivo, pódese modificar, certo é, pero entendo que os cambios que se fan deben de ser para ben, sempre. Se se compara este RPT coa última feita, sendo alcalde Andrés García Cardeso no 22, sendo a mesma empresa técnica quen a elabora e o mesmo profesional en secretaría, variando únicamente os representantes políticos debido ao cambio de goberno, non son entendibles certas modificacións en reducións de niveis de complemento de destino, sendo as funcións as mesmas. Exemplos, a propia Secretaría de Intervención pasa dun nivel 30 a un 28, o administrativo de contratación, caso bastante sangrante, pasa de nivel 22 a 18 e unha baixada no complemento específico de 4.062,37 euros, sendo as mesmas funcións, excepto unha, a elaboración de documentación en materia de contratos para tratamento en expedientes de subvencións, que a miña dúbida chega aquí, quen vai facer esa función? Auxiliar? Non o sabemos. En canto a xente de desenvolvemento local, pasa de 24 a 18, pero o curioso é que se lle engaden funcións. Redúceselle o complemento específico en 1.392,5 euros, polo tanto, a pregunta é, metémoslle máis funcións, pero implica baixar o complemento de destino. Traballadora social, dun complemento de destino 26 pasa a un 20, dun complemento específico de 7.578,12 euros a 5.795,15 euros, sendo as funcións as mesmas. Entón, repito, a RPT é un documento importante que nos temos que tomar ca importancia que ten. Estas son incongruencias. Eu non lle encontro explicación ni me souberon dar. Sigo. Auxiliares administrativas. As auxiliares administrativas temos, por un lado, as que son funcionarias, como as laborais. Son todas nivel 18, nesta última versión, pero despois hai un dictame do día 15 deste mes no que se di que realmente as laborais son 16 e acabarán converténdose en 18 se hai convenio, porque empezamos hai certos aspectos que están supeditados ao convenio colectivo, que considero básico e fundamental, pero que vai costar aprobar. Se nos aprobara dito convenio, os auxiliares terían un complemento de destino de 16. Pero a miña pregunta é, non fan o mesmo traballo as funcionarias e as laborais? Porque na RPT aparecen cas mesmas funcións, idénticas. E isto súmase que os dous administrativos que o Concello da Baña ten en plantilla van con nivel 18, é dicir, o mesmo nivel de auxiliares e o mesmo nivel os administrativos, co mesmo complemento de destino. Entonces, isto que é? Unha funcionarización encoberta da que non se nos dixo? Porque o complemento específico, por que o complemento específico? Sendo o mesmo, complemento de destino e as mesmas funcións varía entre os auxiliares. Non é o mesmo auxiliar as funcionarias, repito, que as laborais. É o mesmo pasa entre os administrativos, curioso. Temos, de feito, as auxiliares administrativas funcionarias teñen o mesmo complemento específico que a administrativa de contabilidade, 5.541,35 euros, pero non co administrativo de contratación, que ten 4.062,37 euros, pero resulta que os dous son administrativos. O auxiliar ou a auxiliar administrativa vinculada a recursos humanos, promoción económica, está nun complemento de destino 18, pero un complemento específico de 4.230,04 euros, igual que as auxiliares de urbanismo e servicios sociais. Entón, a conclusión a que eu cheguei é que as auxiliares funcionarias están equiparadas cos administrativos laborais, ca administrativa en concreto ou administrativo de contabilidade, pero non co de contratación, e os auxiliares laborais están por debaixo. Entonces, a funcionalización non se está dando, é dicir, pensei que sí, pero non. Entonces, no ditame, volvo a facer referencia do día 15, maniféstase que as auxiliares administrativas funcionarios pasarán a administrativos, e as administrativas ou as auxiliares administrativas laborais que van pasar con elas. É dicir, iso queda aí tamén.
non se contemplou que iba a pasar unha vez que como se vai negociar no convenio. Subalternos, temos 3 postos tamén, totalmente diferentes. O subalterno notificador ten un complemento de destino 14, é un específico de 3.045,63 euros. É verdad que aumentou respecto á RPT do 22, pero tamén aumentaron as súas funcións. O do cole ten un complemento de destino 10, é un específico máis alto co notificador que ten un complemento de destino 14. El ten un complemento 10, pero o complemento específico é 1.100 euros por encima do subalterno notificador. E, ainda así, están por encima das auxiliares laborais uns 50 euros. E despois temos o do pabellón, cun complemento de destino 10, e un complemento específico igual co do colexio. É dicir, temos dous subalternos igualados e outro diferente. Entonces, o subalterno notificador ten máis complemento de destino e menos específico. Tractoristas, nivel 14, complemento específico 8.248,57 euros. Pero o vamos a recordar, o subalterno notificador ten ese nivel, pero un complemento específico de 5.000 euros menos. Limpadoras, un complemento de destino de 10, complemento específico de 4.314,64. O condutor, que ten o mesmo complemento de destino, ten un complemento específico de sobre 3.000 euros por enriba. Educadora familiar, que este termo non está ben usado. Sei que na OPE foi así, é unha irregularidade, porque a nivel legal actualmente debería de figurar como educador ou educadora social. Engádeselle a función de coordinación e sitúas a nivel da traballadora social no organigrama, pero a traballadora social ten un complemento de destino 20 e a educadora familiar un complemento de destino de 18. Certo é que se especifica un plus por coordinación supeditado ao convenio. O auxiliar ou a auxiliar de atención á infancia requíreselle graduado en ESO, pero que esa titulación non é correcta, debería de requerírselle unha titulación específica, posto que vai traballar con menores, e que vai suplir en certos momentos a técnicos ás que si se lle require unha titulación específica. Entón, que imos facer? Contratar outra persona maiores cando as técnicas non estén? E plus por dirección do pai, ás técnicos supeditado tamén ao convenio. Axuda no fogar, nivel 14, complemento específico 4.145,44. O aumento da xornada laboral que moitas solicitaron, supeditado tamén ao convenio. O profesor de música, nivel 14, complemento específico de 1.861,22 euros. Non é o complemento específico máis baixo, porque é curioso que o complemento específico máis baixo corresponde a unha técnico cun requerimento en canto a formación e de titulación de diplomatura e o grado universitario que ten un complemento de destino 18 e un complemento específico de 981,37 euros, que é a técnico OMIX. Técnicos de cultura e deportes figuran como técnicos. Hoxe en día, na última versión como técnicos, peleouse moito para que funcionaran, para que apareceran como técnicos, porque aparecían como animadores. De feito, na OPA aparecen como animadores, cando as funcións son de técnicos. Pero a miña dúbida xurde outra vez, referíndome ao ditame do día 15, cando nun parágrafo o técnico de deportes en concreto aparece mencionado como técnico e 4 líneas máis abaixo aparece citado como animador. Técnico, animador, e xa non vamos a falar da xornada completa da técnico de cultura, que como non está supeditado ao convenio. Entón, todos creemos que é necesario un convenio, eu estou de acordo, pero o convenio vai ser duro e vai haber que negocialo. E hoxe vou facer referencia, e despois prosigo, a unha frase de alguén que escoitei, que vin en internet, que decía que é moito máis fácil, teño aquí escrito porque me chamou a atención, que vivimos no mundo dos logo farei isto, logo intentarei isto, logo, pero moitas veces eses logos quédanse en nunca. Entón, o do convenio, supeditar todo o convenio, eu creo que xogarnos o vaise facer ou non se vai a facer, e o que está despertando é incertidume e inquedanza entre os traballadores e traballadoras. Porque eu non estou de acordo nunha afirmación que fixo o señor secretario hoxe, de que os traballadores e traballadoras deste Concello están de acordo con este documento. A gran maioría están en contra, por eso unha gran representación deles están hoxe aquí. Non viñeron os a baña ás 8:30 da tarde a facer un previo da Navidad. Entón creo que iso hai que ter en conta.
Estas son só algunhas das características dos postos, que en moitos casos son incongruentes ou canto menos xeran dúbidas. Nos complementos de destino, valoras aspectos como competencia e mando, especialización, responsabilidade e complexidade territorial e funcional. Como é posible, por exemplo, que os técnicos ou as técnicos de atención á infancia teñan o mesmo complemento de destino que a auxiliar, que recordo, ten unha formación inferior, e as primeiras, as técnicos, sí que se lle exixa unha especialización. Exixe unha especialización, partimos da base que a técnico ten o mando, ten a responsabilidade, pois o complemento de destino é o mesmo. E, ollo, o que se recolle no complemento de destino está sacado desta RPT, non doutras. En canto ao complemento específico, depende do grado de dificultade técnica, dedicación, responsabilidade, penosidade, perigosidade e incompatibilidade. Como se explica que a diferencia entre o complemento específico máis alto deste concello e o máis baixo é unha diferencia de 25.244,85 euros, sendo posto cun, e volvo a recalcar, cun complemento específico máis baixo ten un complemento de destino de 18. Entón, para min son incongruencias. E non vou a profundizar nos postos de nova creación, pero si quero apuntar un técnico informático que arranca nun nivel 22, que non temos ningún técnico, quitando o técnico de xestión que está nun 26, non temos ningún técnico nin técnica nun nivel 22. É cun complemento específico de 10.617,39 euros. E despois sí que vou facer mención, porque me atingue no plano personal, o técnico ou técnica de urbanismo e medio ambiente. E quero deixar claro públicamente que se circulan rumores que se difundiron de que dito posto vaise crear a dedo para, ser ocupada por unha familiar miña directa. Quero deixar claro que eu si defendo este posto no Concello, porque estamos pagando basicamente a unha empresa privada moito diñeiro para facer esas labores, e creo que o Concello ganaría en eficiencia, eficacia e aforraría diñeiro contratando personal propio. Evidentemente, de chegar o momento, ese personal vaise contratar, sacando un proceso selectivo totalmente legal e transparente cunhas bases. Quen se quedará con esa praza? Pois a persoa que saca maior puntuación adecuándose ás bases. É dicir, non se está nin pertrechando nada, nin creando nada para meter a un familiar meu. Que eu podo ter un familiar ou familiar do mundo na área do urbanismo? Pois sí, correcto. Pero non estou creando unha plaza para ela. E por outro lado, xa para rematar, sí quero recoñecer tamén públicamente que formei parte do grupo de traballo que elaborou este documento. E recoñezo, evidentemente. Personalmente, eu non conto con a formación especializada en temas laborais e son totalmente profana nesta materia. Aceitei inicialmente as propostas feitas, pero, tras conversar cos traballadores e traballadoras de todos os eidos, escoitando aos sindicatos nas mesas de negociación e asesorándome por profesionais especializados que, como digo, eu non teño formación neste ámbito, decidín quedar a marxe. Creo que é sabido por todos que me levantei nunha mesa de negociación e non participei na última. Si quero pedir desculpas públicas porque as formas non foron as correctas. Creo que non hai que vociferar e hai outras formas de plantexar as cousas, e si quero pedir desculpas polas formas, pero non polo que pensaba, porque eu sigo mantendo e eu sigo pensando. Creo que é necesario consensuar unha RPT xusta, real, que, como dixen, inicialmente establezca unha estrutura operativa. Entón, o BNG da Baña neste momento vai votar en contra deste documento tal como se plantexa. Ben, contestar simplemente o Partido Popular falábame de, señor Andrés, de diálogo, de madurar a RPT, decirlle que vostede empezou este proceso de RPT fai 14 anos, creo que está bastante ben madurado. Entendo que a RPT non lle gustará a parte dos traballadores, hai outros que sí, que están de acordo con ela. Do diálogo, vostede sacou o ano pasado a OPE, ninguna chamada tampouco nos fixo a nós. Nos 10 anos que levou en política o 8, nunca consensou absolutamente nada ca oposición, pero salindo de aí tomo nota do que me comenta. RPT está claro que, como di a compañera Mónica, é un documento vivo, un documento que se pode mellorar, que se pode reformar. A día de hoxe o Concello necesita
un RPT xa, levamos 14 anos nunha situación en donde, bueno, pois non está claro a situación, o que ten que facer cada posto, efectivamente, que pode ser millorable este RPT, pero partamos dunha base dun RPT e a partir de aí mellorémola. Respecto ao que comentaba a compañeira Mónica, respecto a súa postura, non comparto algunhas cousas, evidentemente. Está claro que hai cousas que expuseches aquí que, bueno, o non estar na última reunión, na última mesa, pois explicáronse estas circunstancias que se dan nestas diferencias en canto aos complementos de destino e os complementos específicos. Acordouse nesa mesa pois as subidas de niveles de moitos dos traballadores, acordouse nesas mesas as subidas económicas, acordouse nesas mesas as modificacións de funcións, bueno, pois hubo certa negociación. Somos conscientes que non vai ao gusto de todos, evidentemente, eso vai ser complicado, pero bueno, foi ata onde pois chegamos nas negociacións. Si é certo que durante estes 14 anos que se leva intentando facer a RPT hai distintos modelos de RPT con distintas masas salariales, con distintas funcións, evidentemente que cada vez que se intentou facer había unha situación socioeconómica distinta no Concello, en certa maneira, pois esas RPTs, dependendo do momento socioeconómico na que se encontra o Concello, pois poden ser cunhas melloras salariales máis amplias ou, como é neste caso, pois cunhas melloras salariales máis menos generosas, por decir de alguma maneira. Aínda así, entendemos que, bueno, a maior parte dos traballadores levan unha mellora salarial ao par desta elaboración de postos de traballo e, bueno, pois vamos a proceder a votación. Votos a favor? Quería... dar por alusión, podía... Bueno, eu creo que xa está máis que especificado todo. Concluya se quere algo. Non, a ver. Antonio, eu dixo antes, vimos aquí en Son de Paz no sentido que comentaba a Mónica e fixo un desglose, porque notase que ela estuvo na mesa de negociación, inda que faltara algunhas, inda que eu tamén tiña que o documento, podía sacar números e poñer, pero non era o proceso de eu quería sacar a comparación do posto de un nin de outro. Antes dixen que eu consultei isto e as palabras que me dixeron foron injusta e desproporcionada que era esta RPT, que é un documento vivo, sí. Falabas ti de RPT, mira, a mesma empresa con coste cero para o Concello fixo a RPT fai 14 anos. Cando nos la presentaron para levar a aprobación, había tamén esta desproporción de que uns cuantos eran privilegiados e outros eran arrastrados. E quedou encima da mesa. Porque o que non se pode ser é ter o ambiente de traballador en contra. E todo o mundo ten dereito a reconducir a situación e acercarnos. Entón, eu daqui o que pido colaboración, ofrezco colaboración e ofrezco consenso e diálogo para chegar, e seguramente chegas a un acordo. Mira, cando fui da OPE pensei que iba a ser máis dura, e da OPE que dice que non damos información, démola totalmente, E aquí podes preguntar a traballadores, e incluso vos, en todos os plenos, e dou a información de todas as mesas que se fixo. Que se fixeron 3. Publicouse, e depois puxeron obstáculos para sacar adiante. Sacámola. Con erros. Pode ser que con erros. Fíxose. Foi todo tranquilo, quedaron, e depois o que dicía antes Mónica, o convenio regulador, que non é fácil tampouco. Era o seguinte paso que eu propoñía, OPE, convenio regulador, e despois RPT. Para madurar a RPT. E desde aquí os dixen, retira para madurar, ofrezcámonos para colaborar na medida do posible, e se están no 90% con sindicatos e traballadores, iso sale para diante. Porque o que leu Mónica, así polos números que nos sonan, e nos postos que nos sonan, un informático a jornada parcial, A jornada parcial. A donde vamos? Pero a onde vamos? Nin que agora vamos a inventar agora aquí a tecnología, xa está bastante avanzada, hubo traballos avanzados, é certo que necesitas o traballo do informático, pero onde vamos con eso?
comparado con outros puestos. Por tanto, eu, desde aquí, ofrézome o DRPT da mesma empresa que saliu coste cero para o Concello, non é 18.000 euros como sale esta, e ao final, injusta e desproporcionada. E quedou encima da mesa, porque é preferible levar algún documento válido, pero válido para todos. Se o pai que ten 5 fillos lle dá todo a 2 fillos, 3 fillos quedan... Entonces, esa é a conclusión que eu quero chegar. Dicir, con todo respeto, eu creo que é mellor que retires, falamos, dialogamos e levamos adiante na medida do posible para acabar con este tema da RPT. Esa é a miña proposta. De acordo. Procedemos á votación. Votos a favor? Votos en contra? Ben, pois damos por finalizado o pleno de hoxe. Bueno, antes de rematalo, darlle as felices festas, desearvos a todos unhas felices festas, todos os aquí presentes e os veciños tamén, como non pode ser de outra maneira, que, bueno, teñades un bo Nadal todos, os que non desamos antes de fin de ano, pois que teñades unha entrada no ano o mellor posible para todos. Veña.